Único punto da orde do día, a aprobación se procede da solicitude de subvención ao amparo da orde pola que se aproban as bases reguladoras do programa de axudas para proxectos singulares de renovación de instalacións de alumeado público exterior municipal. Proxectos singulares de alumeado municipal. Bueno, bos días a todos e a todas. Simplemente dicir que o punto a tratar neste pleno é para poder solicitar unha subvención ao Instituto para a Diversificación e Aforro de Enerxía para a renovación das instalacións de alumeado exterior municipal, que neste caso beneficiará o tramo da Rotonda de Sabón, Rotonda das Antorchas e Avenida Pastoriza. Hai uns requisitos para solicitar dita axuda e unha forma de acreditalos, ademais duns plazos para a presentación da solicitude para cumprir ca vixencia da convocatoria. Entón, o noso grupo vai a votar a favor, xa que entende os requisitos a cumprir para que sea concedida esta axuda e porque o vemos positivo e beneficiosa para o noso municipio, basándonos tamén no informe de intervención. Como xa dixen, o noso voto vai ser favorable. Nada máis, gracias. Sí, bon día a todos e a todas. Tamén indicar que o noso voto vai ser favorable. Entendemos que actualizar o punto de luz a unhas tecnoloxías que son millores que as que hai, evidentemente, e entón, sempre é unha millora para a calidade de vida da xente de Arteixo, das persoas que viven nese tramo norte, máis tamén da xente que pasa por ali. Entonces entendemos que é unha millora para o Concello de Arteixo e o noso voto vai ser favorable. Sí, tamén anunciar o voto positivo do Grupo Socialista, pois nunha solicitude de iluminación, de cambio da iluminación que, de feito, este grupo xa solicitara en varias ocasións. Incluso recordo, me falaba ahora con Fernando, da vez que preguntamos ou presentamos algo con relación á iluminación de Meicende, a travesía de Meicende, que é bastante deficiente, se nos comentara incluso que poidera chegar no seu día por unha vía de convenio coa empresa da refinería, e vemos que ao final se fai por vía destes fondos de IDAE, que son de agradecer, e polo tanto tamén agradecer unha vez máis, xa van multitude de veces, de que moitos proxectos en Arteixo se están desenrolando con fondos que veñen dese reparto que fai o Ministerio, dese malvado goberno do señor Sánchez, que unha vez máis beneficia a todos os cidadanos de Arteixo. Bos días a todos outra vez. Básicamente o que pretendemos é a renovación do alumbrado público, digamos, desde a Rotonda de Sabón hasta a Rotonda das Antorchas, e tamén a Avenida de Pastoriza, non? Por ter un orden de magnitud e de relevancia desta actuación, tendo en conta que vamos a actuar nun viario nunha extensión de 6 kilómetros, instalaránse 204 novos puntos de luz, renovaránse por completo os cuadros de alumbrado, vamos a instalar 8 cuadros de alumbrado público novo tamén, e, como non, tamén vamos a renovar todo o que son as liñas que alimentan eses vánculos, non? En total prevemos máis de 10 kilómetros de líneas eléctricas, non? Con eso o que pretendemos é facer unha renovación integral, é unha renovación integral que o que persigue é tratar 3 eixos fundamentais. O primeiro deles, potenciar a seguridade en xeral, en particular a seguridade viaria, dado que se adoptan medidas específicas para o paso de peóns. Comentaba Martín en pleno anterior que, por exemplo, no paso de peóns de Oseiro, que, os coches circulan a velocidade, é importante tamén mermar, reducir esa velocidade, pero tamén é a señalización, a iluminación viaria para que os peóns poidan circular en condicións de seguridade, non? Entonces, melloramos ese concepto, melloramos tamén o mantemento e explotación destas instalacións. Tiñamos nesa zona esa ABP que leva o mantemento tamén, na zona de Meicende, que había varias incidencias e que estamos a sufrir, a padecer nestes últimos tempos. Entonces, por eso se promove esa renovación integral, non só atendemos as luminarias, senón tamén a todos os conductores, canalizacións, arquetas e demais, non? E aparte hai tamén outra significación que é tamén tratar de dar os pasos para digitalizar este tipo de instalacións e ter un control ad hoc das mesmas, para poder reducir os fluxos, estudiando as circulacións do tráfico, ou para poder ter acceso ás incidencias segundo a segundo, é dicir, a que as propias instalacións nos den, digamos, ese
esa comunicación de cando temos unha incidencia na rede. Entonces, dentro deste proxecto tamén se adoptarán esas medidas de digitalización. E xa como último punto, e non menor, pois é, digamos, a reducción, a eficiencia enerxética, a reducción do custe da factura, que estimamos que se poidamos reducir un 67% do consumo, vale? Unha previsión en base aos cálculos efectuados pola enxeñería, o cal pois é un dato pois moi sustancial e que atende pois moitas veces apela Raúl a diminución da pegada de carbono e demais, pois estamos amplamente sensibilizados con isto e por iso pois vamos a promover este proxecto. E todo isto para levar a cabo esta actuación pois estímase un custe de 1.564.000 euros, vale? Custo que este grupo de goberno pois estimou pois trasladar ou acceder ou concurrir á convocatoria do programa de axudas do IDAE, vale? Porque creemos que é interesante, pois que é unha medida que nos pode digamos, pois, financiar un pouquiño esta instalación e que se vai amortizando ese crédito pois fruto da merma que se produce na factura do consumo de enerxía e que é bastante interesante, non? A vida conta do anterior, solicitamos esa axuda, accedemos a esa convocatoria e encontrámonos neste momento nun período de subsanacións. Dentro dese período de subsanacións se nos formula un requerimento por parte deste organismo, do IDAE, establecendo para un plazo de contestación de 10 días e plazo que motiva a convocatoria deste pleno porque o que nos indica é que debemos someter a aprobación a concurrencia desta axuda a acordo plenario, non? Por iso estamos aquí todos no día de hoxe. Nada máis pola miña parte. Bueno, sí, algo máis, que agradecer o voto favorable de todas as partes, claro. Sí, unha cousiña breve que máis ben é un rogo, xa que neste pleno non hai rogos, vou rogar así no segundo turno de palabra, que nesa estrada hai moitos tramos que teñen cableados que incluso están, non vou dicir caendo, pero sí que se están soltando, que están a luz e que incluso se lle pode chegar cableados que, bueno, non entendo, non sei se son de alta tensión ou media tensión, pero, desde logo, sí que rogaría que se recollesen todos en arquetas ou como fose posible para que non esteñan ao aire, non? Respecto deste tema, evidentemente non é un tema que este relacionado co que estamos a tratar neste pleno. Eu creo que aludes ás instalacións de distribución de electricidade da zona, non? Serían instalacións de baixa tensión. Esas instalacións, evidentemente, que enleva o mantemento e explotación delas é a propia compañía distribuidora, neste caso Unión Fenosa Distribución. É a compañía que ten pois, as competencias para actuar, se o ve preciso, e garantizar as condicións de seguridade das mesmas. Nos, evidentemente, podemos trasladar ese rogo, vale, que é lícito e que tamén o percibimos, vale, pero debe de ser a compañía quen, digamos, asuma esa actuación se o cree necesario en aras de garantizar a seguridade ou en aras de que estéticamente pois este un pouquiño tal. Non obstante, o trasladamos. Gracias. No, Martín, ya no. Nada, pues oye, pues en este caso, pues agradecer el voto favorable de los compañeros de la oposición. Efectivamente, este es un proyecto que nosotros entendemos que es importante poder desarrollarlo. Sí que se había hablado hace algunos años de, pues oye, por la renovación de la iluminación en lo que es la travesía de Meicende. Nunca hubo ni un ofrecimiento directo por parte de Repsol para firmar ningún convenio. Nunca lo hubo. Lo que sí que hubo es los contactos con Repsol porque tenían una posibilidad de que había una empresa con cierto carácter social que estaba en Cerceda de que podíamos comprarles allí las luminarias. Pero bueno, estamos hablando de lo que era una inversión, la renovación del alumbrado en Meicende de 60.000 euros. Y este proyecto lo que lleva es una inversión de 1,5 millones de euros donde se renuevan completamente
se cambian los báculos existentes en todo lo que es la travesía Micende, Pastorizo, Oseiro y Avenida, se renueva todo lo que es el cableado en subterráneo, que es también una de las problemáticas que tenemos ahora cuando pues, por tormenta falla y salta lo que es la luz, se renuevan los cuadros, es decir, es un proyecto más amplio y más ambicioso, ¿no? Que yo creo que en este caso pues, es importante poder llegar a ejecutarlo. Vuelvo a reiterar, los fondos del Ministerio, parece que aquí nosotros no nombramos al maligno Gobierno central, no es una cuestión porque entendemos que los fondos que tiene en este caso el IDEAI son fondos para todos los ayuntamientos y para todas las comunidades y para todos, vamos a decir así, donde gobiernan los distintos grupos políticos, ¿no? Si el Ministerio pues ya empieza a hacer a lo mejor actuaciones donde, oye, pues no es dinero de ellos, no es dinero del Partido Socialista, no es dinero del Gobierno socialista. A veces pues, habría que decir gobierno del Partido Socialista, gobierno de Sumar, gobierno de Bildu, gobierno de Esquerra, gobierno de Convergencia, no lo sabemos. No es decir, todo este tipo de subvenciones, bueno, hombre, pero ojo, va, mira, estamos en las 12, son las 12:02. Claro, yo como comprenderás, sí, pero si estamos aquí, si no estamos haciendo ningún discurso, yo es que tampoco, no entiendo tampoco esta actitud. Empezamos 6:46, llevamos 14 minutos y estamos terminando lo que es la intervención y haciendo una mención a lo que dijo su portavoz. Si tampoco podemos nosotros responder a la intervención que hizo su portavoz, pues díganos ustedes ya lo que tenemos que hacer, porque básicamente creo que esto es una falta de respeto, porque además es una intervención muy breve que ya estamos acabando. Y lo vuelvo a decir, todo lo que son fondos NECS, todo lo que son fondos EDIL, todo lo que son subvenciones y ayudas del IDAE, en este caso, pues son subvenciones que se le dan a los ayuntamientos, subvenciones que se le dan a los ciudadanos de este país y que no se puede arrogar nadie con ellas, porque es un dinero que viene de Europa que es para todos. Procedemos entonces a la votación. No fue la votación. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Vale, pues levantamos la sesión. Mirad, la Junta de Portavoces, 5 o 10 minutos, ¿vale?